Hoxe, bons días a todas. Estamos aquí para presentar el Breaking Bale Porriño, que sería a primeira vez que se fai un evento, este tipo de evento en Porriño. Facémolo coincidir cas festas de San Bieito deste ano, porque, bueno, ainda seguimos, ainda que estamos máis liberados de determinadas medidas restrictivas, ainda seguimos en período de pandemia e hai que conservar a prudencia en todos os eventos para que, bueno, podamos salir desta situación canto antes en das mellores formas. O Breaking Bale Porriño é unha expresión do corpo dos sentimentos máis popular que atopa a mocidade para expresar a súa creatividade. Mocidade quen, mediante eses pasos de baile, fai unha catarse da súa rebeldía e incomprensión para co resto da sociedade. Nesta proposta recollese a posta en marcha dunha competición a modo de encontro dos e das participantes de breaking da comunidade galega, que contará con un único formato individual. Bueno, logo xa Pablo de Bella Escola, que é quen dinamiza esta actividade, explica xa polo miúdo exactamente como se leva a cabo esta competición. Tamén haberá dúas modalidades dirixidas a kids, que son menos de 18 anos, e absoluta dirixida a participantes entre 18 e 30 anos de idade. E, bueno, é unha oportunidade para Porriño de poder mostrar as habilidades deste tipo de disciplina que para París de 2024 vai ser recoñecida como disciplina olímpica. E, bueno, será o 10 de xullo, desde as 5 da tarde hasta as 9 na Praza San Sebastián, aquí no Porriño. E xa vos deixo con Pablo de Bella Escola e que vos vai dar máis detalles sobre o evento. Grazas. Agradecer, como sempre, ao Concello de Porriño que se embarquen, sobre todo, sempre en proxectos vinculados á cultura urbana e, sempre na procura da innovación, de poder achegar tamén solucións culturais diferentes e máis cerca e máis próximas ao que demanda a mocidade actual. Nesta ocasión, igual que temos feito outro tipo de concursos de arte urbano e demais, é o momento da danza. Creemos que é un momento idóneo para levar adiante este tipo de eventos de danza urbana, neste caso de breaking. Hai moitas rapazas e rapaces que levan moito tempo sin facer actividade, teñen ganas de canalizar, teñen ganas de salir á rúa. O espacio, obviamente, vai ser ao aire libre. É unha posibilidade de socializar, obviamente, dentro das medidas que se nos plantexan a nivel sanitario para levar sempre ese control. Digamos que, esperamos que vai haber unha alta participación. É certo que esta disciplina comeza a ter cada vez máis un matiz deportivo, pero é unha disciplina cultural, é unha danza. Nestes tempos, obviamente, co recoñecemento do Comité Olímpico Internacional do break como deporte olímpico, obviamente xa se está enmarcando dentro das federacións, pero, como toda a cultura urbana escapa a normas, temos que tamén facer un esforzo por non derivar solo as actividades ao ámbito meramente deportivo e competitivo e achegar tamén propostas que non deixando da man o deporte sigan preservando os valores culturais e artísticos que definen a este tipo de disciplinas. Co cal, efectivamente, tenemos un formato, digamos, de competición. Hai esas dúas categorías, unha para a rapazada, digamos, menor de idade e outra para os maiores de 18. Realmente, como todo evento de danza, vai estar dinamizado con música en directo por parte dun DJ especializado. Virá un xurado tamén recoñecido a xulgar as batallas e teremos tamén diferentes pistas de baile, tamén un pouco para controlar que non se xunten aforos moi elevados. Disporemos de ata 3 pistas de baile, unha principal e dúas para o quecemento, para que poidan estar en todo momento bailando, porque tamén entendemos que hai un momento de exhibirse e de competir, pero os rapaces e as rapazas ao final o que queren é vir e bailar. É dicir, desde sempre o break o que buscamos é unha pequena excusa para xuntarnos, facer o que nos gusta
ver outros e outras persoas que fan algo parecido ao noso e, bueno, e saber que se sigue tamén apoiando este tipo de iniciativas. Polo demais, nada, tenemos un apartado para público que obviamente estará sentado, un control de aforo e un control de acceso con puntos de desinfección, varios puntos limpos, instalaremos un par de bidóns grandes que, bueno, que servirán tamén para ter a zona sempre despexada de residuos e demais. E, bueno, penso que pode ser un evento que van a agradecer xa non só os competidores que se acheguen ese día a participar, como os familiares que poden acompañar, sobre todo os menores e esas familias, sino toda a vila de Porriño que vai a poder disfrutar dun formato de competición que ao mesmo tempo lles brinda un espectáculo diferente ao que solemos estar acostumados. O cal, non hai moito máis que dicir. No horario de mañá faremos a montaxe e a preparación de todo o espazo e xa pola tarde, durante toda a tarde, terá lugar o evento. A mí sí que me gustaría engadir que para este evento a Concellería de Festas, a OMIX e a Concellería de Deportes aunamos esforzos para poder levarlo adiante e tamén engadir que este tempo de pandemia sí que nos fixo ver oportunidades de poder mostrar no que son no ámbito das festas e do que antes era a típica verbena, pois cambiar un pouco, digamos, ese rexistro para que se teña en conta este tipo de eventos que son distintos, que tamén son máis demandados pola mocidade e saber que as festas tamén poden dar cabida a este tipo de eventos. E, bueno, convidar a todos e a todas que veñades ese día, que podades disfrutar, os que participen, pois, que tamén gocen participando, e os que vayamos de público que disfrutemos tamén deste tipo de evento, que tamén coñezamos este tipo de evento, que tamén ten as súas normas, ten, bueno, digamos, tamén que non é o que se ve, sino todo o que hai detrás, e eso, que se poda dar a coñecer, que se poda dar a valorar, e eso, que entre todos fagamos que poda estar dentro da disciplina olímpica desde Porriño a París. Listo.